ascenso, ali na zona das pontes hai medoñas, de chamamos nosotros, que son túmulos funerarios, estes, sí. Medoñas ou como les chamamos tú? Sí, bueno, é curioso, ali estamos falando de hai 5.000 anos e por aí, excavándoas, o único que se encontra son as pertenencias do tío ou a tía que a enterraron ali, que eran, penso eu, que eran enterramientos selectivos, igual que os egipcios. Nas pirámides enterraban os faraóns, agora depois iban tamén os que tiñan que ir, pero aparte. En Galicia está moi poblada de medoñas desas, sobre todo na nosa zona. Son túmulos, ao mellor 3 metros de alto, 2, uns 20 metros ou 10 de diámetro, iso está tapado con terra, e aí puñan unhas chantas, o dolmen, o tapaban, enterraban aí que as súas pertenencias. E curiosamente, o que aparece dentro son, máis que nada, as puntas das flechas que utilizaban, porque é o que se conserva, porque é siles ou algo duro. Pero, curiosamente, eu teño alguna, das que saliron de Lousada, que ves unha punta dunha flecha, estamos falando de hai 5.000 anos, e máis, a punta da flecha, empeza a dar voltas, e ves a perfección, como cojones facían iso tan perfecto? Pois bien, estou falando da nosa zona, para que en Australia, en Sudamérica, facían exactamente igual. Entonces as necesidades foron sempre as mesmas. E isto tamén, aquí a necesidade, máis ou menos, para facer a manteca, foi máis ou menos a forma. Foise desarrollando unha forma, bueno, cando que a desarrollou se sinteu cómodo e xa non seguiu desarrollando. Hoxe en día desarrollase moito, moito máis, e vanse buscando outras cousas, pero... Non. Xa, me tiñe de máis a outra. E as pezas, as madeiras, pois, é un abanico de colores. Aquí estamos falando, aquí hai, por exemplo, esta, e máis este é o ébano, este é o guayacabo, este é o acibro, o feixo, unha casca do coco, que o mismo coco é o correo se me facen un peco, o mismo pedazo do coco, é unha casca do coco. Hai uns 30 e pico anos que a fixen, ainda está ali, criei as fillas, fillas que teñen, os fillos, cando eran pequenos, a muller daba dentro para que xudaran mentre estaban calados, mentre facía a comida. Pois aguantou hasta o día de hoxe. É unha casca simplemente un pouco. Que podes utilizar para ver un pouco. Despois este é a acacia, este é a acacia que chamamos aquí de espiño, que ten espiñas, que é unha madeira moi dura, sobre todo para suelos, é unha madeira durísima. O que pasa é que non se cultiva en plan industrial, aparece unha aquí, outra ali, tal, e non se utiliza, pero para os suelos, é unha madeira eterna. Esa será a rompecoches das carreteras? Facían tamén os radios dos carromatos antiguamente, da caza, pola dureza que ten a resistencia. Había unha que dices que era pros barcos, non? Que se facía parte abaixo dos barcos, non? Guayacán, sí. Este é o guayacán, que ainda hoxe a utilizan en algúns astilleros para facer o cojinete do eixo de cola dos barcos. Que de cabeza, o sea, así de cabeza, non a este sentido, de cabeza, facían as duelas, metían unhas cuñas e tricábanos contra o eixo. Entón, como é máis dura que o bronce para o roce, aguanta moitísimo. Para o eixo de cola do barco, esta madeira, o guayacán. Tamén a utilizaban un aceite que contén para, non sei que tipo de bultos que lle salían ás vacas, fregábanos con o guayacán. Non sei se lle facía algo, senón, pero facía. Este é un nogal negro. Bueno, un nogal... En todas as madeiras hai moitas especies. O nogal, por exemplo, é un abanico. Aquí hai tres clases de nogal diferentes. É nogal. O que pasa é que este é nogal daqui do país, este é nogal americano, e este é nogal do país igual que este. Pero ten cerna, por iso xa no escuro. Cando non ten cerna, é todo así uniforme, ten un color, é máis fácil de que a polille. A cerna sempre é, nas madeiras, un pouco máis dura, bastante máis dura que non o samo de chamo. O samo é a parte de fora, entre a casca e a madeira. E pois o freixo, sobre todo o buxo, estas xa son madeiras que venen de fora tamén, este é a bubinga, que é unha madeira dura e bonita. O cladio, o abedur, esta é a alla,
Normalmente as viradeiras facíanse de pradio, pero se era dunha tabla que tiña o corazón, coa calor da sartén, non é só que abrían, apenas abrían, pero se tiña a tabla o corazón, porque o tronco pode ser serrar de moitas maneiras. Segunda maneira, que o ser, así vai dar resultado a peza, vai torcer, ofender ou non. Esta, por exemplo, nin fende nin torce, pola forma en que é sacada dun tabón, que é o doble, que falábamos antes de cuartel a madeira. Entonces, se o corazón pasaba aquí polo medio, ten varias, nas serras, normalmente serran o tronco ao lado, chin, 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 son tablas. Pero se se quere utilizar para un traballo determinado que non torza, hai que cortar o tronco ao medio e despois cortar ao outro sentido. Entón as tablas son totalmente diferentes, esta non torza. Entón, para as miradeiras, como recibe calor, escúrrese, dáse a volta, e depois xa se pon na mesa, e a miradeira sigue estando sempre dreitinha. Pola forma en que se corta a madeira. Había algún criterio para as árboles para que non se esgotaran? O sea, quen tiña un oficio destes, cortaba árboles vellas, novas, deixaba que medraran as novas, ou como facía? Ou non había tanta explotación que non facía falta controlar iso? Os artesanos, ou a xente que traballaba nesos oficios? Nestes oficios, por moi fácil, pois, a xente que tiña madeira sabía que aquel traballaba ou sabía dunha serra traballaba na madeira. Entón, según a necesidade que tuveras de vender ou non madeira, por calquera desgracia, ou por pagar un enterro, porque facía falta para un fillo que estudiara algo, pois vendían madeira. Entón, se iban ya ofrecer ao que traballaba na madeira, entón o torneiro tiña o fácil, xa ya viñan ofrecer a casa. Entón, se tiña necesidade, iba a ver. E se lle valía, compraba, ou trataba. Tienes coitado que antes había moitos menos bosques que agora, non? Está todo casi plantado, non? Está, entón, o tema da madeira, eso que eran? Zonas que se deixaban para eso, para que nacera... Non, mira, dixetes unha cousa moi significativa, que antes estaban menos poblados os bosques. Antes estaban máis poblados os bosques. Antes, pero moito antes. O carbón da mina das Pontes, a ceo aberto, agora é un lago, igual que o de Cerceda, non? Bueno, pois ten 6 km de largo por 2 de ancho, creo que son. Sí. Casi a 300 metros de profundidade, casi ao nivel do mar, sacaron o carbón todo. Ese carbón foi todo transportado polo río en troncos. E aí formouse, durante miles ou millóns de anos, formouse o carbón. E que antes estaban moito máis poblados os bosques, moitísimo máis. Agora repóblanse, porque se planta industrialmente. Pero para estes traballos non se planta esta madeira concretamente, se planta eucalipto e pino, porque é comercial. Pero antes o castaño, por exemplo, desde, sabedes onde está o preguntadoiro do pantano, hasta o freixo, que hai varios quilómetros, o abuelo de Salustiano, taxista, lle contaba a Salustiano, cando era pequeno, que iba a iglesia do freixo, desde o preguntadoiro, que hai uns no certo, sei, non, pero que sei, iban pola sombra, no verano, iban pola sombra das árboles todo o camiño, e casi todos castaños. E nas hoxe ese monte, no Alto San Xoán, da Vega da Nata, non ten un castaño. E a mina das Pontes foi formada a 200 e pico metros, no medio do carbón salen pinavetas intactas, pinavetas de pinos, intactas, intactas, bueno, carbonizadas. Non sabes se que son. O que é o pueblo das Pontes está todo sobre un areal que foi formado polas grandes riadas que había antigamente, e a madeira que era arrastrada ás grandes riadas que había de inverno fomos acumulando naquel furao ou naquel lago, remoñando, foi afondando, foi formando, arcilla, pedra, canto rodado, arcilla, madeira, formou ese carbón. E despois, cando se encheu ese furao, coxelado, o resto do pueblo está montado sobre un arenal que fixe o río todo. Somos 10.000 habitantes. Estamos ali sobre un arenal, foi formado polo río. E antaño había moita madeira, moitos arbustos, moitos. Ando fora a construcción dos galeos, non? Da Armada Invencible, cantos carballos había de todo Galicia, foron para ali. Había... De parece que de moito carbón no poblado de... É o mellor carbón. Hai carbón aí para... Hai carbón para 10 anos. Pasa que agora taparon todo. E unha pregunta. Eu, por exemplo, vou a comprar uns castaños,
E din, que os queres para fruto ou para madeira? Son distintos, non? Si, sí, totalmente, porque o baixo castaño é insertable e podes insertar para fruto. Ou se é para madeira, o que chamamos o castaño bravo, xa non é igual que insertado. Iso si. Sí. Ah, si, sí, si, sí, para madeira. Se é para forno ou para barro, pois é un castaño, tanto ten un bote. Pero se é para madeira ou para fruto, é moi diferente. Entón, hoxe en día, se un torneiro se quede adicado, bueno, para conseguir a madeira, o ten complicado? Non. Hoxe, menos que nunca, porque sabe onde hai, e ademais, os que a ten, xa hai casas comerciales que se dedican a iso. Hoxe, por exemplo, os gaiteiros fan as gaitas de granadillo, de... ou de ébano, automáticamente coñen o teléfono e internet e mandan a madeira despiezada xa as pezas feitas porque es portugués. Pero, por exemplo, o tema das variedades de aquí, das... Ah, sí. É fácil atopar así no mercado? Sí. Sí. Mercado, non é. Non é un mercado, que non é un mercado, non é unha tienda que diga que vou a comprar... Unha xaradeira onde teña a madeira para pero, comprar. Pero, bueno... No que os propios xaradeiros están desaparecendo. Non sabes. Salvo grandes. Que non hai. É o que dice Lolo, que, por exemplo, nosotros podemos encontrar fácilmente un tablón de 7 cm, 8, 3, 2, 4, tablón. Pero cando queres o tronco, para quitar o corazón e facer unha peza da caza como aquela ou aquela, non hai. O tronco tens que buscar un alguén que... O único que sabe... Pasar unha pista, cortar os árboles. Fixar unha carretera. Cortar un cabuxo, sí, un teixo... Non vai despadella, cortamos nosotros a ver. Entón está só o loro, o jardín, se corta o árbol do jardín, no tal. Está no loro, se a madeira que te interesa, claro, tal. Claro, seguro. Despois a madeira moi agradecida, de me decía un compañero noso que tamén é torneiro, pero do ferro, disco da moi bon torneiro, por certo. Dicía, pero non, o test interso, el formouse aquí na Cabo Sotelo, onde está en esa hora, formouse como unha escola de aprendices, pero despois foi, emigrou para Francia, contou anos ali, e dixo a mí un día, cando me fundo a Francia, ali sí que aprendí. É moi bon torneiro. Pero entón dixo, ten a ventaxa sobre min, que eu traballo ao ferro, e no inverno traballas ao ferro, está frío. Pero a madeira é agradecida, que pasa de amado, é agradable. Entón, o acabado das madeiras, primeiro, cortar a época determinada madeira. Segundo, según para que se queira, se debe dar o tratamiento. Por exemplo, se é para utilizar, como nosotros, estas coquetas son para o pan. A masa son pan, botase no tendal, le chamamos nosotros, porque cada zona hai a súa costumbre, botase aquí o pan, antes que termine de fermentar, que todo ten a súa técnica. O bon panadeiro, o, na aldea, normalmente cocíase nas casas, todas. Entón, onde facía un bon pan, sobre todo se eran viñeiros, tiñamos conhecimento xa de ver. O pan para que salga bon, primeiro, a materia prima, o trigo. Seña boa raza, que se tiña adaptado á terra gallega, o trigo para andar, o que utilizaban nosotros, non é como o trigo de Castilla. Trae farinha de Castilla, faz pan, non ten nada que ver en absoluto con o pan daqui, con o trigo daqui. Se o trigo está... Sí. Bueno, é unha raza, hai moita antes. É máis grande que o outro. Sí. O... Se está ben criado, ben curado, ben cosechado. Despois, cando moes, se o muiñeiro é bom, porque aí ten a marinera, saber picar as pedras para que faen un bom pan, cando as hai que picar e cando non hai que moer o trigo, se se pica a pedra non se deve moer trigo para facer o pan. Porque ao picar, a pedra se é albeira, se chaman francesas, é un tipo de pedra de muiño especial para o trigo. Cando se pica, ten unha forma de picar, para que espala ben o trigo, o grau, que aire ben o grau que fai o salvao grande, e, según se moe, así vai salir a fornada. Entón, despois, cando se coce, se amasa, se deixa fermentar, se canta o forno, antes de que termine de fermentar, ali na nosa forna, suelen coller dar tesa ao pan, cortar, facer o bolo e botar na cubeta. E deixan nas copetas todas o bolo xa feito. Entón, termina de cantar o forno mentre o pan ainda sigue levedando, fermentando. Pero, ojo, hai que saber cando é o punto de metelo no forno. Porque se o deixas pasar de levedando, se avinagra, xa non sabe tan ben. E o forno, hai que saber o cantar. Bueno, pero se se fai ese proceso, e se bota na pa, se mete ao forno,
O pan está en pleno proceso de, se o forno está ben, sigue medrando, é un pan precioso, e consérvase. Pero ten que ser o trigo bon, o moinheiro ten que ser bon, e a copeta ten que ser boa, porque en algún sitio se utilizan, non hai un torneiro, se utilizan copetas de tabla, son cuadradas. Xa non fai o pan igual.